41 diputados conforman la mayoría absoluta del PPDG, una mayoría que no está exenta de pérdida de votos. La abstención jugó en su contra y no solo eso. Hay unha serie de problemas que se imputan ao Partido Popular, ainda que sexa o Partido Popular do Goberno Central, é o tema da paga extra, é o tema das preferentes. As formacións políticas que antes non se presentaban e agora se presentaron, na miña opinión, castigan especialmente o PP e o BNG. Uno de ellos, el liderado por Xosé Manuel Beiras, cuyo nombre se evita y cuya influencia a largo plazo se cuestiona. Vamos a ver de aquí as municipales o que pasa. De aquí a o ano 15, os partidos que se montan un mes e medio poden ter algunhas dificultades. Eso non é un partido, eso é Izquierda Unida, máis os escindidos do BNG, unha parte. De momento lo tendrá enfrente en el Parlamento. O meu problema é a crise económica, non é un partido que ten 9 escanos no Parlamento. Es a priori el puntal más beligerante de una oposición en buena parte debilitada. Me dá a sensación que o problema do PSG e do BNG non é un problema de personas, é un problema de proxecto, é un problema de ideas, é un problema de contidos, é un problema de actitudes. O PSOE non pode pactar con calquera, aínda que perdas eleccións, porque cando pactas con calquera, ao final, cal é o teu proxecto? Dice Alberto Núñez Feijóo que nunca vinculó su éxito al del presidente Rajoy. Que nos intentaron decir aos galegos que si votaban ao Partido Popular de Galicia e a min como candidato estaban consolidando a Rajoy, era oposición. Finalizada o recuento electoral e dado que o PP de Galicia sube, automáticamente fan a comparación os medios nacionais. Reacio a hablar de lo que no sea Galicia, da sin embargo la fórmula para el éxito en Madrid. Me parece que o presidente Rajoy, si sigue con políticas de rigor, si facemos o esforzo entre todos de explicalas mellor, no ano 2015, cando sexan as eleccións xerais, veremos como estamos. E eu son optimista. Su idea, dice, es agotar su mandato. Sí, claro, salvo que me retiren a confianza no Parlamento galego ou que o meu grupo decida outra cousa. Pero primero tiene que haber investidura y para eso aún hay que constituir el Parlamento. Será el próximo 16 de noviembre. Galicia, a pesar das dificultades económicas que ten,